O xulgado de primeira instancia número 3 de Cambados abriu unha investigación tras a morte dunha muller en Sanxenxo. Foi o marido da vítima o que denunciou no cuartel do Grove ao 061 tras negarlle unha ambulancia á súa muller. Os feitos tiveron lugar o pasado 6 de agosto. Ao redor do mediodía, a muller comezou a toparse mal. Primeiro con vómitos e posteriormente con dores que incluso lle impedían poñerse en pé, ao notar insensibilidade nas súas pernas. Ao ver que a súa esposa empeoraba, o home chamou as urxencias sanitarias do 061 solicitando unha ambulancia. Un servizo que lle negaron, segundo explica, porque o servizo de emerxencias non tiña ningún vehículo disponible para realizar o traslado, recomendándolle ao home que levase personalmente a súa muller ao centro médico máis próximo se non tiña febre. O marido trasladou a vítima no seu propio coche a Topa de Baltar, pero non puido chegar a tempo. A muller faleceu ás portas do centro sanitario. O episodio ten lugar nun momento no que tanto os concellos do Salnés como a plataforma SOS Sanidade Pública están denunciando que a situación da sanidade na comarca é alarmante. Este mesmo mércores, a área sanitaria de Pontevedra o Salnés acordou co equipo médico do Centro de Saúde de Baltar reorganizar a atención para garantir a asistencia sanitaria. Os profesionais do centro, xunto co equipo directivo, cubrirán a ausencia de profesionais nas listas de contratación, planificando a asistencia non programada de todos os pacientes que requiran os vindeiros días. A previsión contempla agora actividade ordinaria de 3 médicos e un pediatra, tamén con cobertura asistencial á poboación desprazada, cun circuito para a renovación de receitas xestionado pola farmacéutica de atención primaria do Centro de Saúde Sanxenxino, así como a cobertura de atención de urxencias extrahospitalarias no punto de atención comunitaria. A pesar desta medida, e tras a denuncia do marido da vítima, dende o PSDG piden explicacións á Xunta de Galicia, especialmente ao presidente Alfonso Rueda. Valentín González Formoso denuncia a mala xestión sanitaria do goberno autonómico, así como tamén a medida levada a cabo no Concello Sanxenxino para dar vivenda aos médicos, unha vivenda que o líder do PSDG cualificou de insuficiente. Os socialistas culpan o goberno da Xunta de reducir en máis de 139 millóns de euros os investimentos en sanidade, o que se traduciu unha perda de preto de 1000 profesionais nos últimos 8 anos. Formoso tamén solicitou que se mellore a xestión das listas de agarda en especialización e atención primaria, así como o aumento das unidades do servizo de ambulancias.